Para un segundo, para escoitar a historia dunha muller que marcou a literatura romántica española sen escribir unha soa liña. Chamábase Julia Espín, cantante de ópera, elegante, libre e para moitos expertos a gran musa de Gustavo Adolfo Bécquer. Foi un amor imposible pro poeta andaluz. Hai quen asegura que se coñeceron despois de que Bécquer a vira nun balcón mentres paseaba por Madrid. Ela pertencía a unha familia de gran tradición musical. El sobrevivía escribindo e soñando. Julia triunfou como soprano en grandes escenarios europeos como Madrid, Milán ou Rusia. E mentres tanto, Bécquer escribía versos adicados, parece ser, a ela e que hoxe en día recoñecemos e declamamos. ¿Qué es poesía? Dices mientras clavas en mi pupila tu pupila azul. ¿Qué es poesía? ¿Y tú me lo preguntas? Poesía eres tú. Pero Julia nunca aceptou ese amor idealizado. Retirouse e casou cun político e enxeñeiro galego, Benigno Quiroga, deputado por Lugo e ministro da Gobernación de Alfonso XIII. Julia pasou longas temporadas no Incio, no pazo familiar dos Quiroga, no Hospital do Incio, a súa residencia de verán. Bécquer morreu novo un 22 de decembro de 1870 de pulmonía. Julia, bisavoa do que foi alcalde de Lugo, Vicente Quiroga, viviu máis ata xa iniciado o século XX. O amor non triunfou, pero o verso quedou, se cadra iso sexa o máis romántico desta historia.